Alí por arriba, queren lanzarnos o seu discurso colonizador. Vamos. Que non nos veñan con palabrería. Aquí só está clara unha cuestión. Na, ta, ti, ta, en galego! E agora que facemos co resto do persoal? Están todos como idiotizados. Debemos falar con eles. O discurso colonizador non pode ser máis forte que as nosas palabras de dignidade. Buf, que difícil. Alguén ten algunha fotocopia do Alba de Gloria? Bon, tranquis, tranquis, cada cual co seu estilo. Dáballe Xavi, eu vou falar con el. <coughs> Compañeiros, compañeiras, amigos e amigas, veciños e veciñas da vila. Hola, colegas. Bon, xa vistes a que liaron estes españolistas. Non era a nosa intención queimalo todo, mas tedes que entender que. Hola, Xavi. Hola. Estás ben? Mancáronte. Mancáronte. Sí, que se che fixeron dano. Tía, eso suena superpaleto. Superpaleto? Que estás dicendo? Bo, da igual, ven aquí. Dame un biquiño. Que me soltes, non quero que me toques. Vamos, nena, amorcito. E non dicías que as galegofalantes non nos comíamos nada? Para que veas lo que te quiero, churrita mía, que incluso con ese defecto quiero estar contigo. Ah! O galego é a nosa lingua. Avergoñármonos dela, sustituíla por outra para sentirnos mellores, é igual que renunciar á nosa forma de ser, ao noso aspecto ou ás nosas amizades para agradar a outros. Iso é o que pretenden facer os españois con nós, convertirnos en persoas acomplexadas, para renegarmos de nós propias e sermos como eles queren, para renegarmos de nós e darllo todo a eles. Dicen que o español é tan galego como o galego, mais iso é unha parvada. Igual que dicir que o cocido español é tanto de aquí como o cocido galego. Se xa o di o nome, galego propio de Galiza. Se no noso país hoxe se fala español é só porque durante séculos foi imposto pola forza das armas e do Estado. Tentárono todo, mais aínda así non conseguísemos que renunciásemos á nosa identidade. Sempre houbo galegos e galegas valentes e sen complexos a quen nen os golpes na escola, nen os insultos na rúa, nen as ameazas dos fuxís e os tricornios conseguiron dobregar. E que clase de persoas seremos nós se agora deixamos morrer o noso idioma? Ese do que xeracións e xeracións de galegos se sentiron orgullosos e que souberon defender en condicións ben máis difíciles. Porque esa é a única realidade, que o galego está a morrer. A única lingua en perigo é a nosa, e as únicas persoas discriminadas as que a falamos. O discurso do bilingüismo, ese que afirma que o español debe ter os mesmos direitos que o galego, é unha farsa coa que pretenden derrubar as últimas defensas que lle restan á nosa lingua. É como meter unha raposa e unha galiña no mesmo curral. É dicer, como se o demócrata e o legal fose non intervir, non facer nada, darlle ás dúas os mesmos direitos. Que non nos enganen, amigas e amigos. O español é a lingua poderosa e voraz. O lobo ao que há que amarrar e botar do noso curral. Ele ten a forza do Estado, dos medios de comunicación, dos ricos e poderosos, e de 5 séculos de complexos e vergoñas gravadas con ferro no noso pobo. E preguntaredesvos, como se pode ser tan ruín? Para que queren que desapareza o galego? Pois para que perdamos a nosa identidade e nos deixemos gobernar por eles sen rechistar, para tratarnos definitivamente como unha colonia na que verter lixo e da que roubar recursos, para que os seus turistas e os seus negocios se sintan cómodos aquí, encontrar galegos serviciais, submisos e acomplexados, desexosos de servir aos señoritos madrileños. É iso o que queredes? Pasar pra historia como a xerazón de galegos que se rendiu, a que definitivamente perdeu a lingua, baixou a cabeza e dixo si buana a Madrid? Eu coñézovos e sei que non sodes así. Seica ti, Marta, non aturas que os teus pais che digan como tes que vestir e o que tes que facer. Marcos, sempre falas do tristes que son eses que van coma carneiros no rabaño, facendo o que fan todos, sen personalidade propia. E ti, Laura, aínda onte me comentabas o farta que estás dese novo choio no que che tratan como a unha escrava. Non, vós non sodes escravos, sodes galegas e galegos orgullosos, independentes, que non gostan de que lles impoñan nada, como teñen que ser ou o que teñen que facer. Sodes xente sen complexos, crítica, comprometida, solidaria, valente, xente á que esta nazón que se chama Galiza pode confiar sen medo a sobrevivencia da súa lingua, porque sabe que non será esta a xerazón que a deixe morrer. Temos dereito a viver en galego. Descolonizaivos! Falai galego! Que vergoña! Falábamos español como señoritos. Co sonora que é a nosa lingua. Co infantizada que é, que dá nome a todo. Menos mal que botamos de aquí os españois. Obrigada! Estou moi orgullosa de vós. Non sabedes o forte que pode ser o discurso colonizador do bilingüismo. Pensei que ficaba para sempre falando como unha menina ben. Oh, si es mucho esto de hablar el español. <laughs> Pois a ver quen te aturaba, tía.